Queredes que vos contemos un conto? Sí. Queredes que vos contemos un conto? Sí. Queredes que vos contemos un conto? Sí. Pois tedes que contar comigo. 1, 2... Ai, sí, que se me olvidou de presentarvos aos actores. Non, pero está bien. Este é o segundo, que fai de vaca na obra. A ver, esta é Erika, que fai de can na obra. A ver como vai. Este é Xian, que fai de burro na obra. A ver como vai. Este é Jorge, que fai de porco na obra. Este é Lois, esta é Andrea, que fan os dous de galo na obra. A ver como facedes. Este é Óscar, que fai de granxeiro leiro na obra. A ver, como faz? Eu son velho. Vale, xa está. Este é Martín, o narrador da obra. Eu son unha galiña. A noite das mudanzas. O granxeiro leiro daba voltas e máis voltas na cama, pero non era quen de dormir. De súpeto caeu ao chan. Co trastrazo decatouse de que se fora deitar sen tomar o leite. O granxeiro leiro ergueuse e saíu da casa. Pensando nun vaso de leite quente, foi muxir a vaca. Pero, cando chegou á corte, levou unha boa sorpresa. No sitio da vaca estaba... o galo. Galo, pero onde anda a vaca? Non che sei. Hoxe é a noite das mudanzas. Vai mirar no tellado. O mesmo está ali, agardando a que saia o sol para despertarnos a todos. Convencido de que o galo non andaba moi ben da cabeza, o granxeiro leiro saíu da corte e mirou para arriba pensando. E será certo que a vaca está no tellado? Buscou unha escada e subiu con xeito, pero lá no alto estaba... o porco. Porco, que faz aquí? É que hoxe é a noite das mudanzas e a mí tocoume no tellado. Non me veñas con contos. Estou buscando a vaca. Sabes onde anda? Vai mirar na porqueira. O granxeiro leiro baixou do tellado e foi á porqueira, pero ali non había vaca ninguna. Fozando na porcallada estaba... o burro. Burro, que pintas aquí? Non tiñas que estar no teu corteiro. Sí, pero é que hoxe é a noite das mudanzas e aquí estás de maravilla. Podes saber onde anda a vaca? Vai mirar no meu corteiro, seguro que está ali. O granxeiro leiro, coas zapatillas moi sucias,
sucias, foi camiño do porteiro do burro. Ao achegarse, escoitou un barullo tremendo. Subidas no valo do cortello, tentando acomodarse para dormir, estaban... as galiñas. Manda truco. Pero é que ninguén sabe onde raios se meteu a vaca. Hoxe é a noite das mudanzas. Vai mirar no galiñeiro. O granxeiro leiro ergueuse, resignado, deixou atrás os fillos, que volveron subir unha arriba das outras, e foi cara ao galiñeiro. Pero no galiñeiro estaba... o can! Grifón, estades todos tolos na granxa. É que hoxe... É dalle, si, a noite das mudanzas. E ti non saberás, por un casual, onde se meteu a vaca. Non che sei. Vai mirar ao curro, que creo que as ovellas saíron. O granxeiro leiro foi ao curro. Non atopou ningún ovella ali, pero que en si estaba por fin era... a vaca. O granxeiro leiro puxose tan contento que se lle botou en riba. Logo puxiuna, tomou un vaso de leite e deixou-na ali remoendo. O que non sabía o granxeiro leiro era que, na súa cama, completamente dormidas, esperábano... Bé! 37 ovellas. Aínda que tiña tanto sono que non lle importou. Ademais, como era a noite das mudanzas,